Que tal, saúdos, moi boa noite, benvidos a BAV, martes 21 de xaneiro, 14 deputados menos nas eleccións galegas do ano 2016. Os galegos tenemos que elexir a un total de 61 persoas dentro da oferta política que se concrete nese momento. Nestes intres, a vontade popular está representada, como saben, no Parlamento de Galicia a través de 75 deputados do Partido Popular, Partido Socialista, Alternativa Galega de Esquerdas e Bloque Nacionalista Galego. O cambio ten natureza histórica, está impulsada polo goberno do Partido Popular e profundamente cuestionada pola oposición, que pouco lle está valendo facer matemáticas da representación que vai supor este cambio. Hoxe temos o honor aquí de contar en BAV cos portavoces, cos voceiros dos 4 grupos políticos con presencia no Parlamento, esa cámara na que, como decía, está representada a vontade de todos nós, os galegos que residimos neste país. Pedro Puy, moi boa noite. Hola, boa noite. Francisco Jorquera, moi boa noite. Hola, boa noite. Xosé Luís Méndez Romeu, moi boa noite. Hola, boa noite. Xosé Manuel Beiras, moi boa noite. Boa noite. Imos facer acopio de datos, como facemos sempre, así que imos o plató de informativos para que Uxía Rodríguez nos axude a plantexar este debate que hoxe traemos aquí a BAV. Adiante, Uxía. O Parlamento galego cambiará a partir das próximas eleccións autonómicas. A partir de 2016, 14 escanos quedarán sen inquilino. A Cámara pasará, como decías, de ter 75 deputados a ter 61. A proposta xa estaba no programa electoral de Alberto Núñez Feijóo. Aínda así, o Partido Popular atrasou ata en 4 ocasións o seu proxecto. Finalmente, en principio, o recorte de representantes aprobarase en marzo ou abril. Eso sí, aprobarase sen o consenso anunciado. E estou convencido, queridos amigos, que no próximo goberno do PP, e aínda que en algún momento o PSOE, o BNG, AGE e todos os demais sumaran máis que o PP, ningún goberno volverá a incrementar o número de deputados cando nós cumpliremos o compromiso de que o número de deputados sexa 61. Non volverá a haber gobernos que incrementen o número de deputados, nin que volvamos a vivir como o pobo galego non merece que vivamos os políticos. O Parlamento reducirase nun 19%. O plan do Partido Popular non alteraría, é certo, o resultado de ningunha das últimas eleccións galegas, tampouco das máis recentes. Se nas votacións do 21 de outubro de 2012 estiveran en xogo 61 escanos, o Partido Popular tería cadado 9 menos, os socialistas quedarían sen 4 cadeiras e o Bloque sen un acta. AGE obtería as 9 actuais, pero na forma case nada cambiaría. É certo tamén que a proposta do PP mudou finalmente. Deixan en 8 o mínimo de 10 actas que actualmente están asignadas a cada provincia. O kit desta modificación está en Lugo e Ourense. O poder dos votantes destes históricos feudos populares non aumentará co proxecto final. Que a reforma da Coruña sairán 20 representantes, 4 menos que agora. En Pontevedra elixirán 18 no canto de 22, en Lugo 12, non 15. En Ourense 11, 3 menos que ata o de agora. Deste xeito, a porcentaxe de parlamentarios por provincia aumenta levemente na Coruña e Pontevedra e baixa tamén levemente en Lugo e Ourense. E así quedaría representación nos parlamentos autonómicos segundo a poboación. Galicia pasaría a estar entre as 6 comunidades con máis habitantes por deputado, con 45.146 por cada representante. Son case 9.000 máis que na actualidade. A guerra pola reducción de deputados está servida. O Partido Popular xoga ao aforro como a súa mellor baza. A súa proposta permitirá gastar 5 millóns de euros menos cada legislatura, pero ningún dos seus argumentos convence a oposición. Nada de consenso. Aínda que semella que pase o que pase, os populares seguirán adiante. A reforma da lei electoral só precisa da súa maioría absoluta. Os 3 grupos coinciden en manter os 75 deputados actuais. Aí din outras moitas formas de aforrar. Haberá que verse finalmente. BNG e PSDG forman un afronto común. Polo de agora, só os nacionalistas plasmaron a súa proposta. É esta.
Mantén o número actual de deputados. Suprime as cuotas provinciais de escanos. Na práctica suporía unha perda de peso electoral das provincias de Lugo e Ourense e concebir Galicia como unha circunscripción única. Elimina o umbral do 5% exixido para ter representación. Un mínimo que Fraga levou dende o 3% en 1992 e que limita o acceso ao Parlamento das forzas minoritarias. Mais do 7% dos votos emitidos en 2012 se quedaron sen representación. De concebirse a proposta do BNG, esta sería a proxección da Cámara cos resultados dos últimos comicios. O PP perdería a maioría absoluta e quedaría con 35 deputados. O PSDG obtería 17, un menos. A AGE sumaría 11, 2 máis, o BNG 8, entraría no Parlamento UPyD con 2, escanos en branco con 1 e Sociedade Civil e Democracia con outro. Sen dúbida, un profundo debate para mudar a cara e o corazón do noso Parlamento. Bueno, pois estes son os datos, a proposta concreta levada adiante polo Partido Popular que pretende aprobar no transcurso desta legislatura para que se aprobe, para que se aplique na vindeira. Imos empezar un turno de intervencións neste momento de 2 minutos para cada un dos voceiros, empezando polo Bloque Nacionalista Galego, Francisco Jorquera. Ben, eu en primeiro lugar estou total e absolutamente convencido de que o Grupo Popular con esta proposta o que pretende é establecer unha cortina de fume, que se fale dunha cuestión que non ten a ver cos moitos problemas que sufre a cidadanía nestes momentos e cas cuestións que realmente lle preocupan a sociedade. Pero, ademais, o que pon sobre a mesa é unha proposta trampa apelando a falsos argumentos de aforro, como intentarei expoñer despois. En primeiro lugar, o Partido Popular pretende reformar a lei electoral, a lei que determina as reglas de xogo, pero fai, ademais, preestablecendo as condicións e acotando esa reforma da lei electoral a un único aspecto. Cando se falamos da lei electoral habería moitas cuestións que discutir en canto a como mellorar a participación democrática para que os parlamentos realmente reflitan a opinión dos cidadáns, e o acota un único aspecto que é o número de escaños. Eu quero lembrar que a lei DON, o actual sistema electoral, o que provoque que canto menor sexa na composición en canto a escanos un parlamento, maior é a desproporción entre o que votan os cidadáns nas urnas e o seu reflexo na Cámara. En definitiva, que pretende o Partido Popular? Pois o que pretende é facer posible que unha forza política co 40% dos votos, por poñer un exemplo, teña a maioría absoluta de escanos. Non pretende outra cousa que asegurarse, repetir, reeditar a maioría absoluta, porque sabe que nestes momentos esa maioría absoluta tenna perdida na sociedade. En definitiva, é un recorte máis, neste caso, un recorte en democracia e un recorte en autogoberno, porque se examinamos a política do Partido Popular, o Partido Popular pretende recortar todas as institucións representativas do noso autogoberno, mentres, por poñer un exemplo, reforza institucións total e absolutamente caducas, obsoletas, propios do modelo de Estado centralista, como son as diputacións provinciais. Por lo tanto, é unha proposta que consiste en menos democracia e menos autogoberno, exactamente o contrario do que necesita a sociedade galega. Bueno, pois a primeira aproximación de Francisco Jorquera, pasamos a Xosé Manuel Beiras, Alternativa Galega de Esquerdas, que tamén se opón á proposta do Partido Popular. Por qué? Bueno, eu non é que me opoña, é que eu non entro nese xogo. Eu creo que isto, en todo caso, se fósemos rigurosamente congruentes coas nosos principios democráticos, deberíamos deixar que fose o Partido Popular que en el só cociñase e dixerisse este enxendro. Por certo, que na presentación que se acaba de facer dáse por feito que nas próximas eleccións do 16, ano 16 serán 61 escanos, ou sea, dáse por feito que o Partido Popular vai aplicar ríxidamente a súa maioría sin ter en conta as posicións dos demais e, por tanto, violando unha norma fundamental do dereito parlamentario, que os usos parlamentarios que establecesen que as reglas que se refiren non a un grupo, sino ao conxunto do Parlamento, e as eleccións deben ser consensuadas ou con maiorías abrumadoras. Pero, bueno, e ademais dice que casi non cambia nada, entón para que se fai? Tres cousas. Isto é un atraco á democracia parlamentaria e ás institucións. Segundo, é un exercicio extraordinario de fariseísmo, de hipocresía e de filibusterismo parlamentario. E, en terceiro lugar, é un entraño a contradición e un contrasentido co discurso do PP no goberno central respecto dos brotes verdes que van a aparecer, porque se aparecen brotes verdes, entón, para que se queren aforrar cartos, xa falarei despois, porque non agora non dá tempo. Por outra banda, se hai que reformar a lei, hai que reformarla para facela máis avanzada, non para voltar para atrás, e o problema non é o número de escanos. Por exemplo, pois, suprimir a regra de Down, que é absolutamente increíble,
suprimir ou reducir moitísimo o mínimo de porcentaxe que se exixe de votos para que se traducen en escanos, ou seja, aplicar a proporcionalidade directa, que é o máis democrático, regular adecuadamente a iniciativa legislativa popular, que hoxe é prácticamente casi imposible, o referéndum e tamén a revocabilidade do mandato conferido por cidadanos aos diputados en casos, por exemplo, de escándalos como os que se están dando que non pasa nada. Pero son unhas cuantas ideas. Para empezar, Xosé Luis Bende Romeu, para empezar, cal é a postura do PSDG? Levamos un ano no que o señor Núñez Feijóo e o Partido Popular falan a cotío prácticamente todas as semanas sobre a importancia de reducir o Parlamento. Un debate que probablemente os cidadáns xulgan moi alonsado das preocupacións reais que eles viven. Non se debate cada día con ese interese os problemas principais do país. Nin a taxa de desemprego, 270.000 persoas paradas, unha cantidade enorme de xóvenes que non teñen futuro están a emigrar, non se debate sobre o recorte dos servizos públicos, especialmente a sanidade que está sendo privatizada a ritmos acelerados, o PP non quere debatir sobre o recorte da liberdade das mulleres a dispoñer do seu corpo, o PP non quere debatir sobre os problemas que teñen relación coa industrialización de Galicia, só quere debatir sobre a reforma electoral. E sobre iso, alo menos, haberá que falar, pero queremos deixar dúas ideas claras. Primeira, dixémoslle ao Partido Popular, si se trata de aforrar, de reducir custos do funcionamento democrático, hai outros mecanismos. Se pode facer que o Parlamento funcione co número actual de diputados e co coste equivalente a un Parlamento máis reducido. E o PP non quere falar disto. Logo, cal é o argumento para reducir? Dixémoslle ao Partido Popular, discutamos, fagamos entre todos propostas para mellorar o funcionamento democrático das institucións galegas. E o Partido Popular negouse. Este programa ten o enorme mérito de que os 60 os 4 grupos parlamentarios, porque na sede parlamentaria o Partido Popular refusa absolutamente este tipo de encontro. Por lo tanto, estamos diante dun falso debate, dun debate artificial, dun debate que tenta agochar o principal que está a ocurrir na sociedade galega. E a iso hai que decirlle que non se pode ni recortar os dereitos dos cidadáns, nin recortar as prestacións, nin, dende logo, recortar a democracia deste país. Bueno, pois matemáticamente aplicado o reparto de tempos, rematamos con Pedro Puy esta primeira intervención para que defenda por que o Partido Popular quere aplicar este recorte. Sí, o sistema electoral o que fai basicamente é garantir dúas cousas. A primeira é a representatividade da poboación que está representada nunha Cámara e, por outra banda, a gobernabilidade. É dicir, nós estamos elixindo unha Cámara para que elixa e apoie un goberno que adopte decisións e leve adiante un programa de goberno. Entón, o sistema electoral é un equilibrio entre a proporcionalidade, que é unha aposta que fai o Bloque, que fai un sistema, fai unha proposta exclusivamente proporcional, e o goberno, hai sistemas que son moito máis mayoritarios que o galego. O galego, que ten elementos dos dous, ten funcionado basicamente ben, porque ten garantido a pluralidade da Cámara, a presencia dos grupos relevantes desde o punto de vista representativo e social, ten garantido tamén a capacidade de alternancia de goberno e, sobre todo, ten dado estabilidade ás nosas institucións, tanto o Parlamento como ao propio goberno. En definitiva, temos un sistema electoral que se pode reabrir completamente, como propón o Bloque, ou que se pode axustar para adaptarlo ás circunstancias do momento. Eu creo que, a diferencia do que se di aquí, a sociedade en xeral, que está facendo moitos esforzos, as propias administracións públicas que están facendo moitos esforzos demandan e requiren un esforzo de exemplaridade por parte da Cámara. De tal xeito que nós o que fixemos foi presentar unha proposta de reforma que mantén basicamente o sistema electoral, como ben se dixo no vídeo de entrada, non altera en absoluto ningún dos resultados anteriores, mesmo non reduce a presencia dos grupos minoritarios, sino que incrementa proporcionalmente, porque, como se veu, os que máis perden son os grupos mayoritarios, e o que fai é dar esa mostra de exemplaridade nunha situación especialmente complexa, no que, insisto, todas as empresas, familias e as institucións están reducindo o seu gasto, pois dar un exemplo de que o Parlamento tamén nos acompaña. Lóxicamente, nos levamos falando a Dios 4 veces, porque buscamos e procuramos un consenso. O que pasa é que nos encontramos cunha cerrazón absoluta en contra do que se di unha predisposición a falar de outras cuestións. En ningún momento nos pechamos a falar de cousas como a reforma do regulamento ou a reforma das iniciativas legislativas populares. Remataron os 2 minutos, así que ahora empezamos a un tempo de debate, digamos, máis puro, no que se pode intervir e interrumpir como adoitamos facer neste programa do mesmo xeito.
Vais a aprobar isto sí ou sí, Pedro Puy? Vaise tramitar, insisto... Decía o señor Beiras que parece que isto está desbotado, que se vai a aprobar. Vais a aprobar sí ou sí? 4 veces o falamos, eu tamén quero salientar que estamos cumprindo estrictamente o que prevé o Estatuto. O problema de cantos diputados representan a Galicia o resolveron os estatuíntes fixando un número entre 60 e 80, e, polo tanto, nós, dentro das competencias que establece o Estatuto, que marca, eso sí, que requeriría un cambio maior, un consenso máis amplo, o que imos axustar cara á franxa baixa da representación o número, e, salvo que haxe un acordo ou que haxe algún tipo de emenda que permita reconsiderar esta posición, lóxicamente a proposición de lei está presentada para ser tramitada e aprobada. Entendo que vais a aprobar sí ou sí, sería a resposta á pregunta. Pedro Puy falaba de que se respeta a proporcionalidade, Francisco Jorquera decía que o que favorece, digamos, as maiorías absolutas, neste caso do Partido Popular. Por que esa diferencia? O Partido Popular, co 45% dos votos, xa ten nestes momentos unha maioría absoluta no Parlamento galego, sin tela acadada nas urnas. Pero canto máis se reduza o Parlamento, maior é a desproporción que xa provoca a Lei DON entre a porcentaxe de votos que a cada unha opción e o seu reflexo na Cámara. E esta reforma, se se leva a cabo, o que vai facer posible é que o Partido Popular, co 40% dos votos, por poñer un exemplo, poida cadar unha maioría do 55% de escanos no Parlamento galego. O vai significar, por exemplo, que na provincia de Lugo, calquer candidatura que non acade máis do 7% dos votos quede excluída do reparto de escanos. Estas son as consecuencias concretas. Polo tanto, un Parlamento que reflexa dunha maneira aínda moito máis distorsionada a vontade expresada polos cidadáns nas urnas. Pero, ademais, eu quero lembrar que nas democracias parlamentarias hai unha lei non escrita que establece que as reglas de xogo non se poden modificar unilateralmente. E o Partido Popular está vulnerando esa norma non escrita, establecendo el unha reforma a medida exclusiva dos seus intereses. Quero recordar, por exemplo, que durante o período do chamado goberno bipartito, cando se entablou un diálogo a ver se abordaba en Galiza... Do chamado, non era bipartito o goberno. Coñecido popularmente, pode haber outras denominacións, goberno de coalición entre o Partido Socialista e o BNG, pode haber outras denominacións. O que é unha denominación acuñada popularmente, por eso o digo, é o de bipartito, non ten ninguna outra intención esa observación que acabo de decir. Pero no momento no que se explorou a posibilidade de acometer en Galiza un novo estatuto, o señor Feijóo intentou no marco deses diálogos, e así o fixo público, blindar calquer reforma da lei electoral, establecer, se se abordaba, un novo estatuto, nese novo estatuto que calquer reforma da lei electoral requeriría unha maioría de 3/5 do Parlamento galego para poder levarse a cabo. E despois de decir eso, agora o señor Feijóo pretende unilateralmente impoñer unha reforma a medida exclusiva dos seus intereses, ignorando a opinión do resto dos grupos parlamentares. E insisto, apelando a falsos argumentos de aforro. Eu quero lembrar que a senda que agora sigue o señor Feijóo é a senda que no seu momento marcou, iniciou a secretaria xeral do Partido Popular, a señora Cospedal, que deixou sin remuneración os diputados de Castela-A Mancha, apelando a argumentos de aforro, mentras ela cobraba 3 salarios como presidenta de Castela-A Mancha, como senadora e como secretaria xeral do Partido Popular a nivel de Estado, e xa non conto os sobres de Bárcenas. Se falamos de aforro, o Bloque Nacionalista Galego ten multitude de medidas que obxectivamente representarían un aforro moito maior, pero sin recortar en democracia, sin recortar en autogoberno, sin facer leis trampa para intentar asegurar a maioría absoluta nas vindeiras eleccións, que é o que pretende o Partido Popular. Falaremos enseguida desas medidas de aforro, pero parece que xa vai quedando claro que se vai producir esa reforma, que vai acontecer, que os grupos da oposición teñen asumido que esa reforma vai acontecer, pero eu quero saber cal vai ser a resposta dos grupos da oposición ante esa decisión do grupo mayoritario de mudar, digamos, as regras de xogo, bueno, pois dun xeito aprobado únicamente polo grupo mayoritario. A resposta neste momento do grupo da Alternativa Galega de Esquerda dará o grupo nunha reunión que terá nos próximos días, non? Pero a nosa posición de base, porque isto xa se cerrou no grupo no ano pasado, foi de que isto había que boicotealo no sentido non de lograr que non se aprobe, porque é imposible, é unha cuestión de aritmética de votos, pero sí de que quedase en evidencia que isto é un atraco, como dixen, un atraco, un asalto ao Parlamento, e que ademais que é unha farsa dende o punto de vista dos razóns que se dan de carácter
de carácter económico. E, polo tanto, a nosa posición, en principio, vai porque nós non estamos dispostos a bailar ao son que nos toquen nunha operación que non é máis que marear a perdiz para que nos enguedellemos en discursos entre nós e que os cidadáns digan xa están os políticos discutindo do seu. E incluso se decimos que isto non é o do aforro, é puramente unha entelequia, que non é verdade, eso é o chocolate do loro, pois que entonces que digan, claro, é que eles non queren cobrar menos, e con eso de que os políticos o único que queren é facerse ricos. Nós non queremos entrar nese xogo, en cambio, si informar e facer no seu caso pois unha campaña a medida das posibilidades de difundir na cidadanía. E tamén temos un borrador dunha alternativa electoral, dunha lei electoral que temos o borrador sin vehiculizalo porque estábamos á espera de que o PP levase adiante esta iniciativa. Agora, eu quería decir un par de cousas, de todas maneiras. Por que dixen un atraco? Bueno, en principio porque efectivamente non se pode nunha cultura democrática, unha cousa a democracia vista como aritmética e outra cousa a cultura democrática. Unha cultura democrática, as regras de xogo que establece unha Cámara de Representantes para regularse a si mesma, que este é o caso, deben ser obxecto de un acordo moi de consenso. Pero o PP non é a primeira vez que o fai. En 1993, Fraga, con un escano de diferencia, reformou a lei electoral, subiu o 5%, e, ademais, reformou drásticamente o regulamento da Cámara. Douche un dato. Antes desa reforma, os debates de totalidade, a fase de totalidade dos orzamentos duraban de 3 a 4 días, agora despáchanse en un día. De acordo? Moi ben. Os dereitos da oposición foron mutilados. Foi un momento en que a mí fui sancionado coa perda dos meus dereitos por Vitorino Núñez, pero por orde de Manuel Fraga, durante 2 meses. Logo, 2 anos despois, o Tribunal Constitucional de máis razón, pero en realidad tiña que anular aquela lei porque eu era o portavoz e a votación, por lo tanto, eu non participara. Entón, ese precedente está moi claro, agora lévase ao culmen. Por que digo que fariseísmo, hipocresía e mesmo filibusterismo? Porque en realidade do que se trata é co pretexto de que o prometeron nas eleccións, pois levar a cabo a promesa, pero collamos o programa electoral do señor Núñez, non cumpriu absolutamente ninguna das cousas importantes que implementou cos cidadáns. Fixo exactamente outra política completamente contraria, unha política de agresión aos cidadáns. Entón, que é iso do compromiso electoral? A quen quere engañar? E, finalmente, a contradición e o contrasentido co propio discurso do goberno do Estado. Están falando agora eso dos brotes verdes, que a min é un autorretrato, porque se autorretratan como aquel pobriño, medio parviño, xardiñeiro de The Gardener, que era Peter Sellers, non? Sí. Peter Sellers, que acaba sendo asesor de finanzas dos grandes prebostes do presidente dos Estados Unidos, nada menos, non? Bueno, pois están falando dos brotes verdes. Agora, pensémoslo en serio. Unha e dúas. Ou esta reforma non se aplica hasta que remate a legislatura, si remata, se non reventa este país, que pode reventar perfectamente calquera día, ou se aplica convocando eleccións anticipadas, que pode ser o interés, aproveitar antes de que baixen máis para o que decía antes Jorquera e compañía. Bueno, en todo caso, si se aplica agora, e hai brotes verdes, e a partir do 14 imos para arriba, entón, por que hai que seguir con recortes e austeridade? E, sobre todo, simplemente, en reducir eses escanos no Parlamento. Bueno, e, finalmente, teñamos en conta, se quere austeridade para eso, pois, miren ustedes, pois, só co financiamento ilegal do Partido Popular había máis que de sobra para subvencionar todas estas diferencias dos Bárcenas, dos de Crespo, os 2 millóns en negro recibidos por o PP no 2006, que se levou ao Parlamento e negaron todo, pero está na prensa, incluso con quen nos orderon, ou a débeda ilexítima, que é a causante, a débeda que non se debía convertir en débeda soberana e que se permitiu porque o Estado non tiña débeda importante e o burato negro dos bancos pasouse ao Estado, é a causante de que haxe os recortes e finalmente que se apliquen senón a doutrina Cospedal. A doutrina Cospedal é que os diputados non deben cobrar. Moi ben, son 41, aplíquense ustedes, dean exemplo e despois xa veremos os demais os que facemos. Moitas cousas concretas. Imos por partes. Señor Puy, invalida a tese dos brotes verdes esta apelación ao aforro para justificar ese recorte unilateral, porque é certo que unilateral de deputados? En absoluto, porque unha das grandes
das leccións desta crise é que o loro engordou demasiado, dimoslle demasiado chocolate. E hai chocolate por todas partes. Porque o vosso loro está negro de chocolate. Pero, por exemplo, a Administración Autonómica na etapa do chamado bipartito... A mí non me falas do bipartito, que eu non formei parte do bipartito, non teño nada que ver co bipartito. A ver se podo falar de algo. Non, porque me estás retrucando a min e eu a min non me argullas co bipartito. Estou retrucando a todo o mundo, porque efectivamente aquí estou eu só contra os tres grupos. Pero o que quere decir é que efectivamente unha das leccións da crise é que engordamos demasiado o aparello administrativo e institucional. Isto é evidente. E máis, houbo algún caso no entramado institucional autonómico moi chamativo. O valedor do pobo chegou un momento en que tiña dous vicevaledores. Engadiuse un terceiro porque había tres grupos na Cámara e así cada un podía ter o seu vicevaledor. Fixemos unha reforma, por certo, en consenso co Partido Socialista, que no último momento se desmarcou na votación final, onde se reduxo a un valedor con un adxunto valedor. E non pasa nada, eso non minusvalora nin o traballo do valedor, nin a institución, nin nada disto. Simplemente non responde á lógica de que como hai tres grupos ten que haber tres vicevaledores. Esta lei electoral que estamos propoñendo tampouco é tan extraño que se quera manter unha certa prima para os partidos que garanten a gobernabilidade, incluído os que forman coalicións. Pero que é a gobernabilidade, por favor? A gobernabilidade xa está ben, non falamos para idiotas, estamos falando entre nós. A gobernabilidade é algo tan sinxelo como ter un goberno que é capaz de tomar decisións, cousa que, por exemplo... O goberno non é capaz de... Se hai democracia, é capaz de tomar decisións, o que pasa é que teñen que ser consensuadas en vez de ser impostas por a lei aritmética. Mira o caso de Italia, onde a dereita, é dicir, o señor Berlusconi e o señor Renzi acaban de pactar unha reforma electoral precisamente para garantir a gobernabilidade de Italia, porque saben que nunha esfera donde as minorías, que ao final o que pasa cando hai un parlamento onde hai grandes grupos e os minoritarios teñen capacidade de vetar calquera acción que faga un grupo grande, acaba pasando como noutros países que acaban gobernando os grandes partidos conxuntamente. É o caso de Italia, é o caso de Israel, onde goberna a dereita e moitas veces a extrema dereita co Partido Socialista, e se queremos garantir a gobernabilidade, que é dicir un goberno estable que poda ter unha maioría que o apoie, pero entón argumento que o aforro ou este outro argumento, porque son argumentos distintos. É que é un conxunto. O argumento de non alterar o que son os alicerces do noso sistema electoral é que o sistema electoral galego está funcionando razonablemente ben para garantir a gobernabilidade, garantir a alternancia e garantir a representabilidade. E a segunda parte do asunto é que, efectivamente, nestes momentos, todos somos conscientes de que a sociedade nos está a decir que incrementamos demasiado o que é a administración. Eu decía que no bipartito foron 14.000 empregados públicos máis sobre unha administración que tiña 70.000. Bueno, efectivamente, isto ten un problema de sostenibilidade. Se está a reducir iso en todos os ámbitos administrativos, goberne quen goberne. Tamén cando goberna Izquierda Unida, tamén cando goberna o Partido Socialista. E o lóxico é que a institución que marca ese ritmo tamén se axuste de forma exemplar ao que se está exixindo o conxunto das administracións e ao conxunto dos cidadáns. É tan elemental como iso. Pídeme Francisco Jorquera, pero falta tamén da Méndez Romeu, que sí formou parte dese bipartito, que se ten apelado especificamente por parte de Pedro Puy, cunha apelación concreta ao incremento de persoal. Algo que decir? Sí, a verdade que escoitar ao representante do Partido Popular é moi sorprendente, ¿no? Porque aquí se predica diálogo, consenso, que é o que se nega a cotío na Cámara. Realmente, casi poderíamos aquí poñernos a debatir unha posible reforma que parece que se dan mellores condicións que na Cámara. Señor Puy, eu lle vou a facer unha proposta concreta. Se realmente vostedes creen no diálogo e no consenso, faciliten que isto se poida debatir sistemáticamente na Cámara. Este grupo, o Grupo Socialista, vai registrar mañá a petición de creación dunha comisión para debatir unha posible reforma da lei electoral. Van vostedes apoiar esa comisión ou van a bloquear, como veñen facendo sistemáticamente con todas as peticións da oposición? E, por certo, se falamos de aforro, non hai que trabucar aos telespectadores. O aforro que vostedes propoñen é a 10.000ª parte do orzamento anual. Vostedes propoñen aforrar 5 millóns de euros cada legislatura cando están gastando 100 millóns de euros cada legislatura en publicidade e propaganda sen contido. Señor Puy, hai que ser riguroso. As cifras son moi serias. E, sin embargo, vostedes, cando plantesan esta reforma, nin siquiera plantesan dun xeito neutral, porque pouco, pero o PP sale beneficiado na proposta que se fai, nun punto importante en casos de situacións moi asustadas, como foi precisamente no ano 5 que vostede lembra. Por tanto, señor Puy, creo que diante dos telespectadores temos que ser a lo menos serios.
e non utilizar argumentos falaces. Que teña que pasar para... Sí, escotoche enseguida, pero por conteste. Non, hai unha proposta concreta por parte do señor Méndez Romeu. A mí o que me gustaría saber é se o señor Méndez Romeu dentro dese debate está disposto a asumir a reducción de deputados, que é o único plantexamento formalmente registrado na Cámara por parte deste grupo, ao que non lle deron ninguna resposta, porque o señor Besteiro ve ao señor Feijóo e di que, bueno, que o van a analizar, parece que está máis sensible, e de repente pois nos din que non. Claro, aquí o que queren é crear unha comisión pois para darlle 20 voltas, xa o miraremos, porque efectivamente eu tamén pertenzo a un grupo e consultamos as cousas entre todos os membros dese grupo, pero o que a mí me gustaría, coa mesma dirección, está vostede de acordo en que o Parlamento se debe de reducir como unha mostra de exemplaridade cos esforzos que está facendo a sociedade, sí ou non? O sea, que van a votar que non a creación desa comisión, entendo perfectamente. Dicen que non lle digo que imos a votar, non lle digo iso. Ahora, a mí gustaríame, porque ás veces se dá tamén unha impresión distorsionada do que é a Cámara. Levamos un ano de legislatura, a Cámara aprobou 114 proposicións non de lei, das cales foron votadas, foron propostas pola oposición o 55%. E dese total de 114 aprobadas, ademais por unanimidade, foron aprobadas o 57%. Se lle parece pouco diálogo, pois dialogaremos máis, para intentar sacar máis cousas por consenso. A ver, Jorquera, estaba pendente Jorquera, un momentino, Jorquera, Paco Jorquera. En primeiro lugar, a mí... Pero non di a cantidad de iniciativas que foron rexeitadas. Non, rexeitadas non, as debatidas. As debatidas. Son as que debatimos. É que a función de control... Non, perdón usted. A función de control está sendo reducida a cero sistemáticamente. Non hai maneira de que se acepte unha comparecencia de un membro do goberno que se pediu pola oposición, só cando piden eles. De todas as peticións de comparecencia do presidente da Xunta, só unha nun ano de legislatura. A que nos quere xogar? Correcto, pero... Eu non acepto que a reducción de deputados sexa a chave de bóveda deste asunto. Eso é simplemente un camuflaxe. Ustedes buscan outra cousa. Non é a reducción de deputados. Que? E ademais, por qué? O que xa se dixo é manterse no poder con a aplicación dunha regra de don en condicións aínda máis desfavorables. Mire, nas últimas eleccións, cada escano obtido polo PP costoulle da orden das 15.000 votos. Cada escano obtido para a Alternativa Galega de Esquerda costounos da orden de 20 e tantos mil votos. Eso que hai que modificar, é quen di eso. E outra cousa, reducir o número de diputados, e decía a presidenta do Parlamento, para que traballen máis, oiga, nós somos 9 personas, o bloque somos 7, non damos feito a traballar dentro e fora do Parlamento. Dos 41 diputados do PP traballan unha dúcia como moito, o resto están a apretar o botón, que reduzan os deles, pero que non é eso, é mentira. Que queren ustedes? Que haxa un grupo pequeno non poda facer o seu traballo, porque será máis pequeno ainda. Francisco Jorquera. Sí, en primeiro lugar, a dimensión dun Parlamento ten que ter en conta distintos parámetros, non? Galiza, obxectivamente, ten un Parlamento pequeno en relación á súa población. Ten un Parlamento aínda máis pequeno en relación ás competencias que o noso país ten asumido. E o traballo parlamentar, ademais, non é só que se fai dentro da Cámara, é fundamental o vínculo ca sociedade. E, polo tanto, esta reducción tamén vai ter efectos en todo iso. Desde o noso punto de vista, se se trata de mellorar o Parlamento, que, por suposto, hai moitísimas cousas que mellorar, hai outras prioridades. No Parlamento galego ainda non foi posible debatir as implicacións para Galiza da venta de Nova Galicia Banco a un banco venezolano, por poñer un exemplo, ou da contrarreforma da lei do aborto que pretende o Partido Popular, porque o Partido Popular opúxose a que se habilitara xaneiro para celebrar sesións ordinarias. E estas cuestións que xeran unha enorme preocupación social non puideron ser debatidas aínda no Parlamento. Este xoves vai reunirse a Deputación permanente do Parlamento para ver se acepta a convocatoria dun pleno extraordinario proposto polo Grupo Socialista, solicitude que registrou o día 9 de xaneiro. E pasaron 2 semanas e se vai reunir a Diputación Permanente o día 23, a unha semana de que finalice xaneiro, de que se inicie o novo período de sesións, deixando, por tanto, sin efecto a intención desa solicitude. Estas son as cousas que compre reformar para que o Parlamento realmente represente os intereses dos cidadáns e non sexa unha Cámara que o Partido Popular pretenda condenar a morte. E se falamos de aforro, insisto, é unha coartada. O Bloque Nacionalista Galego
non ten ningún problema en que se recorte o orzamento do Parlamento na cantidade equivalente ao presunto aforro que representaría esta reducción de escanos, que é ridículo se temos en conta o seu impacto no orzamento da comunidade autónoma, mantendo os 75 diputados. Por exemplo, reducindo gastos de representación, reducindo os gastos da mesa, que non haxa choferes a disposición dos membros da mesa. No seu momento, Benegar, cando estaba na mesa, renunciou a isto, incluso reducindo as asignacións dos grupos parlamentarios e as remuneracións do diputado nas partes que correspondan. Non temos ningún problema, pero que aforro é unha coartada. Por poñer un exemplo, o Partido Popular reforza as diputacións provinciais cando en Galiza hai 108 diputados provinciais e cando o orzamento das diputacións provinciais galegas suma 466 millóns de euros, cando pretende aforrar con isto 1 millón de euros ao ano. Por poñer un exemplo, o Partido Popular oponse a unha proposta que ten reiterado multitude de veces o BNG de que hai que suprimir a administración periférica do Estado. Nun Estado autonómico, que sentido ten que haxa un delegado do Goberno Central en Galiza, que haxa subdelegados do Goberno? Según datos do propio Ministerio de Facenda, o custe da administración periférica do Estado en Galiza son de 40.500.000 euros anuais. Por poñer un exemplo, o Partido Popular está a favor de suprimir o Senado ou dunha reforma radical que o convirta nunha Cámara útil, e para reformar o Senado, que se é unha Cámara útil, non se necesita un Senado destas dimensións. En absoluto, verdade? Utiliza o aforro como coartada para impoñer o seu modelo político de máis centralización e menos democracia. Insisto, esa é a pretensión real do Partido Popular. E senón, si realmente o leitmotiv o seu aforro, teno fácil. Os grupos aquí estamos manifestando o noso acordo en que se reduza o orzamento do Parlamento na parte proporcional a ese presunto aforro. Porque o Partido Popular, en cambio, sigue empeñándose en establecer como condición innegociable a reducción de escaños, porque quere unha reforma da lei electoral a medida dos seus intereses electorais, cando o que demandan os cidadáns é profundizar en democracia, non recortar en democracia. Que cada voto valga igual, independientemente de si se vive en Coruña, si se vive en Lugo, si se vota BNG, si se vota AGE, si se vota Partido Socialista, si se vota Partido Popular. E o actual sistema electoral fai que os votos valgan distinto. Eso é o que hai que correxir. Como hai que mellorar a participación directa da ciudadanía, nunha cuestión que mencionou antes Xosé Manuel Beiras, e o BNG tamén ten iniciativas a ese respeito, como fortalecer as iniciativas legislativas populares, como que Galiza teña competencias plenas en materia de consultas populares para someter aquelas cuestións que realmente afectan os intereses do conxunto da sociedade a referendo, e que os poderes públicos teñan que someterse á vontade expresada pola sociedade en referendo. Esas son as medidas para realmente dotar de contido, de valor a democracia nun contexto onde a democracia estamos vendo que se está convertindo nun auténtico decorado. Pero o Partido Popular o que pretende é outra cousa, insisto, é unha proposta. Moitas cousas concretas as que plantexa Francisco Jorquera e que efectivamente inclúen outras formas de aforrar, que é un dos argumentos. Non teñe nada que ver. Por exemplo, no que depende da Cámara, eu estou disposto en calquer momento a comparar canto gasta a mesa en gastos de representación co que gastaba no ano 2008. Canto gasta en soldos de diputados, etc. Que se fixe unha enorme contención do gasto nese aspecto tamén. Pero queda percorrido por aí aínda? Posiblemente, e nese non é ningún problema de analizalo na mesa. Ata agora, o único que fixemos desde que chegamos ao goberno foi reducir drásticamente, debe de estar xa nun 20% menos o orzamento do Parlamento, por lo tanto, non son incompatibles. Iso xa se está a facer. Se hixeron tamén algunhas cuestións, vamos a ver, si a reducción de deputados aplicada á actual Cámara implica que 9 os perde o Partido Popular, 4 os perde o Grupo Socialista, que son os dous maioritarios, AGE non perde ningún e un só o perde o Bloque, non se pode decir que se está perdendo representación. Están perdendo representación precisamente os maioritarios, que son os que vostede di que ten unha sobrerepresentación co actual sistema. Tema territorial. Dixo vostede, o 7% en Lugo. Bueno, Lugo, coa nosa proposta, con 61 diputados, tería 12 escanos. E vostedes, que a súa, que ten 75 escanos, ten 10. As provincias de Lugo e de Ourense terían xuntas menos diputados que a provincia de Pontevedra ou a provincia de Coruña, as dúas xuntas. Vaya vostede, por exemplo, ao País Vasco. No País Vasco hai unha circunscripción electoral, que é Álava, que ten
casi a cuarta parte de personas... Pero por razóns completamente distintas. Por las razóns de que o territorio tamén é importante nun proceso de representación electoral. Porque tiña que haber dúas cámaras, porque en Euskadi a estrutura política base son os territorios. Sí, perfectamente. E eso tería que haber en Euskadi unha cámara alta. Como non hai, optaron por hai unha representación territorial no que vale 4 veces o voto dun votante de Vizcaya que o de un votante de Álava. Pero por esa razón, por la razón de que os territorios pesan, e aquí nos entendemos que a lei actual que establece unha compensación, un peso determinado determinados territorios está ben porque precisamente a Galicia que ten máis necesidades está máis atrasada e, polo tanto, é un motivo de compensación. Verdad? Pois, entre outras porque cousas, para que... de gobernabilidade. Levades 26 ou 32 anos de autonomía gobernando. De que nos ves falar nos de necesidade de estabilidade de goberno? Si gobernaches 26 anos dos 32 que levamos de autonomía. E as provincias de Lugo e Ourense cada vez están pior. E temos máis votos que os tres grupos que están aquí xuntos, pois tamén será por algo. Non é por algo. Non, señor, porque sempre estuveches 26 anos no poder. Cando se di que temos a maioría absoluta, se esquece que o Grupo Popular, o Partido Popular nas últimas eleccións tivo máis votos que os tres grupos. Ata que punto o sistema beneficiou ese mantemento no poder do Partido Popular? Supoño que o que estáis sonando ben. Pois fíxese vostede que a maioría absoluta xusta está no 44-45% e compare con calquer país onde o normal, por exemplo, no mesmo Estado, o Partido Socialista gobernou con 40% ou menos por baixo con maioría absoluta, etc., porque efectivamente se prima a gobernabilidade. Deixademe un momento, porque estamos falando dun proceso histórico, creo que era Beiras o que lembraba esa data de 1993, cando se aumentou, a porcentaxe de votos precisos para poder entrar na Cámara Legislativa, así que imos facer un pequeno repaso de o que especifica o Estatuto deste país e esas modificacións que se foron adoitando no transcurso destes anos. Paloma Ferro ten todos os datos. Adiante. E tal, moi boas noites. A evolución do Parlamento galego da súa composición lóxicamente está vinculada aos cambios no sistema electoral. As raíces dese sistema topámolas no Estatuto de Autonomía de Galicia do ano 1981. O Estatuto establecía que o número de membros do Parlamento galego oscilaría entre os 60 e os 80, aínda que de xeito provisional estableceuse en 71 o número de deputados. Estes representantes serían elixidos en circunscripcións provinciais cada 4 anos por sufraxio universal, directo e secreto. Por esta norma rexíronse as eleccións nas dúas primeiras legislaturas, a do ano 1981 e a do 1985. As seguintes legislaturas xa foron reguladas por unha nova norma, a Lei de Eleccións ao Parlamento de Galicia do 1985. Esa lei fixa en 75 o número de deputados da Cámara Galega. E como se reparten? Estableceronse, digamos, dúas reparticións. Territorial, cada provincia ten un mínimo de 10 deputados e o resto distribúese en función da poboación. É o presidente da Xunta o que especifica en cada unha das convocatorias o número de parlamentarios que corresponde a cada provincia. Logo temos a repartición política. Os partidos políticos está regulada pola Lei DONT, un sistema de cálculo no que se basea toda a lei electoral española. É complexo, pero a primeira regra é que só os partidos que obtiveran un 3% dos votos útiles podían entrar no Parlamento. Ese 3% é o que chamamos a barreira electoral e se mantivo ata os anos 90, cando foi modificada por Manuel Fraga. Subiuna ata o 5%, un cambio moi polémico que, segundo Fraga, buscaba adaptarse ao nivel de implantación social das forzas políticas. Para moitos, sen embargo, Fraga tiña outra intención, frear a chegada de novas forzas minoritarias ao Parlamento. Este é o sistema que chegou ata os nosos días en Galicia, pero que ocorre noutros parlamentos autonómicos? Fixémonos primeiro no tamaño. En cuestión de peso, Cataluña leva a palma, é o Parlamento autonómico con máis deputados, 135. Outras dúas cámaras autonómicas, a de Madrid e a de Andalucía, superan os 100 deputados. A meirande parte dos parlamentos, 9, entre eles o galego, teñen entre 50 e 100 deputados, e os máis austeros son os de Asturias, Cantabria, Castilla-La Mancha, La Rioja e Murcia, con menos de 50 deputados cada un. No que atinxe o sistema electoral, temos unha mestura caótica en España. Algunhas comunidades reparten un número fixo de deputados por provincia ou circunscripcións. Outros escollen a fórmula galega, é dicir, un número fixo para cada provincia, máis un variable segundo a poboación e diversos criterios. E se falamos de barreira electoral, desa porcentaxe mínima que necesita un partido para obter un escano, de novo vemos variedade, división case perfecta.
8 comunidades fixan no 3% e 8 no 5%, e nos queda unha autonomía, Canarias, un caso aparte. Para poder acceder ao Parlamento Canario, un partido ten 3 posibilidades: ser a forza máis votada nun territorio, superar o 30% do voto insular ou superar o 6% dos votos do arquipélago, condicións máis restrictivas que as do resto de comunidades, Fernanda. Bueno, pois como vemos un modelo absolutamente asimétrico, se contemplamos o conxunto do Estado, eu quería saber que consecuencias credes que tivo esa decisión de Fraga, doitada nese ano 93, de subir ese teito electoral, consecuencias incluso cara ao futuro, de como se foron conformando as forzas políticas e a súa implantación. Sí, efectivamente, eso nos leva a pregunta de para que son as reformas electorais. Xa sabemos por qué, en palabras do señor Puy, agora podemos ver para qué. Elevar o listón ao 5%, como fixo o señor Fraga, ten como primeira consecuencia que os grupos minoritarios teñen moito máis difícil poder acceder. Reducir o número de escanos, como propoñen agora, ten a mesma consecuencia. Nas circunscripcións con menos escanos, os grupos minoritarios van a ter moitas máis dificultades para ter representación. Este é o xogo de fondo que persigue o Partido Popular, reducir o control sobre o goberno. Aquí sí que estamos no núcleo duro do Parlamento. O Parlamento actual, a súa función principal en calquera democracia avanzada é precisamente o control do goberno. En Galicia estáse volvendo progresivamente imposible. Se debate o que o goberno quere, cando quere e como quere. Os asuntos que foron obxeto de acordo e que ao goberno non lle interesa desenvolver, simplesmente se bloquean. Comisión de investigación sobre as caixas de aforros, Comisión de Prevención da Corrupción... Comisión de Accidente de Angrois? Comisión de Accidente de Angrois se falará nos vindeiros días. E logo, o goberno négase a comparecer sistemáticamente na Cámara e o goberno refusa entregar documentación á Cámara, non documentación sobre aspectos morbosos, como podería ser o presunto financiamento ilegal e asuntos parecidos, sino a documentación máis básica referida aos contratos públicos da Administración. Saben os nosos telespectadores que a metade dos contratos da Administración galega son sen publicidade? Estos son os datos que o Parlamento quere debatir e donde o señor Feijóo e o seu grupo se opoñen. Evidentemente, con menos deputados, todavía menos posibilidades de control. Bueno, pois a acusación é moi concreta. A oposición vese incapaz de facer o control do goberno que exiximos os cidadáns. O que saben os telespectadores é que o señor Méndez quere falar de todo menos da reforma electoral e da proposta do PP. Pero, en todo caso, eu truxen uns datos, porque creo que é significativo. Iniciativas debatidas na Cámara, e se quere falamos do número de cada unha delas, de control ou de impulso. 417, no que levamos de legislatura. No último ano debatimos en pleno 417 cuestións. Delas, 341, é dicir, 81,7%, prácticamente 82%, son preguntas, proposicións non de lei, interpelacións ou mocións presentadas polos grupos da oposición. É dicir, que control temos. E, ademais, elixen eles libremente o que registran e, polo tanto, que se leva aos plenos, como non podía ser de outra maneira. Pero que digan que o Partido Popular restrinxe a capacidade dunha oposición que de cada 100 temas que se tratan inclúe 80 nas ordes do día, a mí pareceme simplemente irrisorio, porque o restante é o que fai o grupo mayoritario. O restante son as preguntas ou as cuestións de impulso que fai. Por tanto, é simplemente falso que o Parlamento, os partidos da oposición non podan controlar o goberno. Outra cousa é como fagan, se teñen éxito ou non, pero iso depende deles e non do grupo mayoritario, lóxicamente. A ver, Jorquera está facendo que non. O señor Puy, eu formularía unha pregunta, non? Só faltaría, inda que tendo en conta a dinámica na que está o Partido Popular, pode ser o seguinte paso, que o Partido Popular pretende utilizar a súa maioría absoluta para acabar cos dereitos dos grupos parlamentarios, porque están os números. A capacidade de presentar iniciativas en pleno e comisións están contempladas no regulamento. Cada grupo parlamentar ten dereito a presentar X iniciativas en cada sesión plenaria, por poñer un exemplo. Moitas menos e por poñer un exemplo, eso faltaría que se negase ese dereito. Pero de acordo co regulamento sería moitas menos. Un momento, Pedro, e aínda máis só faltaría que lle pretendese dictar os grupos da oposición cal ten que ser o obxecto das súas iniciativas e o contido das súas iniciativas. Pero a principal demostración de como estamos nunha dinámica onde se está invertindo a relación de poder normal nunha democracia e onde o Partido Popular pretende facer do Parlamento un mero apéndice do que determina o Executivo son as sesións de control, onde o señor Feijóo nunca contesta as preguntas que se formulan e o que se dedica é a preguntar
ela a oposición, unha cousa inaudita en calquer parlamento do mundo. Pero en calquer caso, gustaría facer unha observación a respeito dunha información, eu creo que equívoca, que deu o señor Pedro Puy sobre os contidos da proposta do Bloque Nacionalista Galego, como se a vontade do BNG fose discriminar as provincias de Lugo e as provincias de Ourense. O Bloque Nacionalista Galego simplemente o que pretende é corrixir os desequilibrios que provoca a actual lei electoral. Que fai? Que, por exemplo, haxa provincias onde haxa un escano por cada 48.000 habitantes e outras onde hai un escano por cada 23.500. Ou que haxa candidaturas que tiveron un escano por cada 22.300 votos e outras por cada 16.100. E que haxa un 7% dos votantes que non están representados no Parlamento porque as candidaturas que votaron non pasaron do umbral do 5%. O Bloque Nacionalista Galego defende que Galiza sexa circunscripción electoral única. Problema, e é unha información que se acaba de emitir, aclarouse perfectamente, que eso require reforma do Estatuto de Autonomía. Polo tanto, eso non é reformable a través dunha reforma da lei electoral de Galiza. En ese sentido, que propomos? Unha resultante que se aproxime o máis posible a se Galiza fose circunscripción electoral única, facendo que cada provincia teña os escanos que de xeito directamente proporcional lle corresponden pola súa poboación. Pero insisto, a nosa alternativa é superar a división provincial e que Galiza sexa unha circunscripción electoral. Unha cuestión concreta, Pedro, falábase desa modificación do teito electoral, digamos, da porcentaxe para entrar no Parlamento, mellor dito, beneficiou esta decisión de Fraga o Partido Popular? Iso que beneficiou foi que houvese unha concentración en forzas políticas. É dicir, que en vez de... Pluralismo. Sí. Aumentou a pluralidade, pois, sí. Por exemplo, o Bloque, o éxito do Bloque parte precisamente desa reforma electoral. O Bloque como organización, que chega a ser a segunda forza mayoritaria, a primeira da oposición no Parlamento, liderada polo señor Beiras, foi como consecuencia... A reforma de Fraga, señor. A reforma de Fraga impediu que o Bloque chegase foi o que integrou a esquerda galega de Camilo Nogueira no Bloque, foi o que permitiu a partir dese momento que todo o voto nacionalista se concentrase no Bloque Nacionalista Galego. Para incentivar a confluencia do nacionalismo galego. De todos os grupos, porque efectivamente algún grupo centrista que había se incorporou ao Partido Popular e algún grupo que había, incluso en coalición foron co Partido Comunista, se integraron nas listas do Partido Socialista na etapa da Para sortear ese 3%, estábamos dicindo. O que fixo a transformación, o que fixo foi algo que eu non creo que sexa malo para o país, que foi consolidar o sistema de partidos políticos en Galicia cun gran partido no centro-dereita, con outro gran partido no centro-esquerda, con un partido nacionalista, cousa que durou hasta que se dinamitou, como sabemos, o Bloque Nacionalista Galego en datas non moi pasadas. Francamente, é todo un recital, é que a ventaxa de Pedro Puy é que é absolutamente transparente nesto. É dicir, está dicindo as cousas, efectivamente foi todo así, miremos. Vamos a ver, eu quería só reiterar un par de cousas, non? E en clave de humor a poder ser. Evolución dende 1993, preguntaba a Fernanda, verdad? Bueno, eu son testemunha até o 2005, que deixei de ser diputado. Bueno, pois deterioro constante do Parlamento. O Parlamento da segunda legislatura, porque na primeira eu non estive en do 85 a 89, comparado co Parlamento, por exemplo, da legislatura xa do 93 ao 97, pouco tiñan que ver. Eu recordo perfectamente os debates parlamentarios, que eran debates en serio. Entón non ten nada que ver a nostalgia. Non, eso empezou a ser nada, non. E logo empezou o problema do reloj. Convertiuse nunha especie de circuito olímpico, de carreiras de 600 metros, 804 kilómetros. Tantos minutos, se pasa usted de la hora. Isto é unha cousa, era a obsesión do cronómetro. Bueno, pero cando despois de 2005 estive unha serie de anos e logo me empurraron a volver a esa cámara que eu chamaba virtualmente cámara de gas, non? E agora estou ido que máis ben la casa de los muertos de Dostoyevsky. Bueno, pois agora xa é unha degradación total e absoluta. Este Parlamento está constantemente ás ordes. Hai cousas de escándalo que non quero decir de escándalo no sentido de en que medida a dirección do Parlamento está sometido ao dictado do presidente da Xunta. Pero un exemplo. Non quero poñer exemplos porque me daría vergoña seguir na Xunta de Portavoces onde ocurren esas cousas. Non lo vou facer. Eu non quero decir ninguna cousa denigrante para a presidencia do Parlamento actual, por exemplo. Por eso non lo digo. Pero, evidentemente, se queres despois outro día, contocho. Vamos. Pero a cuestión é esta. O mellor Pedro Puy sabe de que está falando. Segundo lugar, quero insistir. A min que me expliquen si a reducción dos escanos é para forrar cartos
E resulta que dende 2014 vai empezar a ver e vai haber menos necesidade, vai desaparecer os recortes, a política de austeridade, por fin vaise creer en Keynes outra vez, ou vaise pensar que a cousa vai para adiante, non necesitas tantos aforros. Bueno, entón, para que reforman isto? Para que queren aforrar? Para 6 meses? Ou, se aplican no 2016, resulta que xa non fai falta aforrar, porque estamos na opulencia todos. Bueno, segundo lugar, a min o do aforro a min recórdame, cando era neno, había aquilo que chamaban el Domund. Sí. E o día do Domund, neno e algo máis que neno, xa, mociño e tal. E había o Domund, e o Domund era que che viñan coas huchas para pedir dinero para os negritos, non? E a xente normal, a xente ingenua, dábamos algunha pesetiña ou un pataconciño para os negritos. Mentras, os que reclamaban eso estaban expoliando a África. De acordo? Bueno, pois isto é o mesmo. De acordo? Que en dinero para os negritos, mentre está expoliando o país. Estáse destruindo este país. E aquí o debate é si reformamos o número de escándalos do Parlamento, e parece fundamental para a democracia deste país. O fundamental para a democracia deste país é que os obreiros que non teñen traballo podan ter traballo, que a sanidade sexa efectivamente unha sanidade pública gratuita para todos, e non a realidade que están facendo, que é un delito, que mata xente. Esos son os problemas deste país. Ou que Navantia vaya para adiante, ou que se cumplan os compromisos electorais co sector agrario, que se cumplan os compromisos electorais para preservar este medio natural, para que non haxa un plan de minería, etc., etc., para que o idioma, efectivamente, sexa o idioma noso, e sexamos orgullosos deso e se incentive, en vez de estar matando a cultura deste país, asesinando a cultura deste país. Eso é problemas democráticos deste país. E, mentras tanto, queremos meter un encerello, non vos, aquí, pero si non encerello para falar entre os políticos das cousas que non lle interesan aos cidadanos. Eu, neso, non xogo. E, finalmente, só remato co seguinte. Este debate electoral é como cando Nerón incendia Roma e logo monta o circo mentre ardía Roma. Primeiro, incendia Roma. E despois monta o circo, e ademais acusa os cristianos, según din, e os mandaba aos leóns para ister a xente mentre ardía Roma. E Roma ardía. Aquí arde este país, e o PP que lle preocupa é a ver si, ademais, como di o señor Núñez, fala por todos nós, e para o futuro, como un emperador, porque aquí ningún goberno futuro, ninguna maioría futura vai cambiar esta lei que cambiamos nos agora. Vai ser sempre 61, pero usted, que se cree? Eso é paranoia, ou é que xa non temos dereito a opinar por nosa conta, xa fala usted? Cortina de fume. Esta situación. Non, en absoluto. De feito, isto, se houbera un mínimo acordo, xa estaría resolto hai moito tempo, non? Os acordos vosos só son